Castroverde é un dos concellos lucenses que ofrece a posibilidade de coñecelo facendo sendeirismo de escasa dificultade. Un dos itinerarios a seguir con esta intención é a Ruta das Fontes Masoucos, que parte da Igrexa de Santiago de Masoucos. Este templo parroquial érguese xunto co cemiterio na cara norte do Castro de Masoucos. Do xacemento da Idade do Ferro só se conservan vestixios de varios artegos que foron aproveitados nas reformas da tapia do adro da igrexa. A partir de aquí, a Ruta das Fontes levarános por parte da parroquia de Santiago de Masoucos, o noroeste do municipio. Dentro da área de influenza do castro, sitúase a Fonte de Ribadaira. Polas súas dimensións e características, a fonte principal da parroquia é a de Trascastro, sita carón da aldea que lle dá nome. Polo camiño, atoparemos agochada entre a vexetación a coñecida como Cova dos Mouros, unha abertura do terreo con entrada orientada ao norte que, segundo din, comunica con varios puntos da parroquia. Outra das fontes que conecta esta ruta circular é a de Cubeiro, vémola ao lonxe dende o sendeiro. A paisaxe muda neste tramo no que a ruta ascende cara ao Parque Eólico da Serra de Punago. Un traxecto que nos deixa gozar de amplas panorámicas, mesmo de concellos limítrofes como de Baleira. Dende aquí, o itinerario continúa ata completar uns 7,5 km. Antes de chegar ao punto de partida, facemos parada na Fonte do Chouso, entre os lugares de Masoucos e Barrial, unha das máis significativas das moitas que flúen pola ruta.